A música ten ondas como ao mar, a música é Vicente Risco. É o nome da xornada que o sábado 28 abordará en Allariz os aspectos materiais e inmateriais do legado de Vicente Risco, pero na que tamén se vai reivindicar o papel da súa esposa, María del Carmen Fernández. Risco tuvo unha relación inmensa e intensa coa música desde moitas perspectivas, tanto desde a perspectiva do estudo etnográfico, antropolóxico, como desde a perspectiva dunha persoa melómana que disfruta da música. Polo tanto, poderíanse facer 10 xornadas distintas sobre o mesmo tema. Nos escollemos esta como primeiro chanzo desa escaleira que nos levará a ese paraíso musical. Cando calquera persoa chega a casa museo, Vicente Risco, que tería que ser Vicente Risco María del Carmen. Por qué? Porque o primeiro que nos percatamos ao pensar na música é atopar un piano que está na sala de estar da casa, e un piano que pertenceu a María del Carmen, polo que o seu legado é fundamental para poder pensar na música vinculada a Risco ou, máis alá, a música vinculada á Fundación Vicente Risco. Un día antes, o venres 27, o Teatro Principal acollerá a estrea absoluta en galego da ópera Loba Branca, baseada nun conto tradicional recollido por Vicente Risco. É a estrea mundial no Teatro Principal de Ourense, na Rúa da Paz, onde naceu o propio Vicente Risco, dunha ópera composta por Brais González, que é o coordinador do ciclo de música de cámara neoartistiñas da Fundación Vicente Risco desde hai 2 anos. Un ciclo que leva 10 anos e en que Brais González, que aparte de ser compositor e tamén pianista, pois ven interpretando distintas obras precisamente no piano que pertenceu a María del Carmen Fernández Gómez, a muller de Vicente Risco, un Ortiz e Cusó de 1904, polo tanto un piano que ten 120 anos.